Bos días a todos e a todas. Hoxe temos aquí connosco a Adriana Páramo. Bos días. Bos días. Realizadora de audiovisual e cineasta. No ano 2003 rematas a carreira de Comunicación Audiovisual na Universidade de Santiago. Que foi o que te motivou a marchar a Londres? Pois, a ver, a miña carreira gustoume moito, aprendín de cine, de radio, de tele, pero me din conta de que quería saber máis, sobre todo de cine. A carreira serviume para decatarme de que me gustaba o cine, que eso era do que quería traballar. Entón, a verdade é que buscando, pois aquí en España, solamente había como un máster que me gustaba en Barcelona, na Escola de Cine de Alá, pero tamén vin o de Londres e me gustaba un montón a escola porque aprendías de todo. O máster era de dirección de cine, eso era o que eu quería facer. E o que me gustou do máster e que me fixo decidirme para irme para lá era que aprendías de todos os departamentos, porque eu non sabía exactamente de que ia eso da dirección cinematográfica, en que consistía, e no máster da Escola de Cine de Londres tiñamos clases de producción, de cámara, de montaxe, de dirección, de guión, de producción. Entón, eso foi un pouco que a miña motivación para irme alá. E tamén que eu quería facer cousas, quería que fose práctico, coller a cámara e gravar. Informeime e o máster en Londres era así. Entón, pois iso, a razón é que gustoume moito o máster da Escola de Cine de Londres. Como é a vida lá en Londres para unha galega? Tiveches algún problema por ser estranxeira ou algo? Eu sempre digo que non. Eu nunca tiven problema por ser estranxeira, incluso agora co do Brexit. Nunca tive ningún problema a hora de acceder a un traballo ou mesmo ir pola rúa. A vida en Londres como galega, pois a verdade é que, de alguna maneira, ao estar alá, por suposto que botas de menos Galicia, de feito a miña primeira curta vai un pouco da morriña, pero sí que atopas como unha comunidade, se queres formar parte dela, sí que hai unha comunidade de galegos que estamos ou que están facendo cousas. Cando eu cheguei, non había tantos grupos de galegos que estaban facendo cousas, pero sí que había un grupo en Facebook que se chamaba Galegos Morriñentos, e con eles contactei e me puxen en contacto, e a partir de aí naceron varias iniciativas. Entón, penso que é un momento bonito en Londres porque hai varias asociacións que fan cousas pola cultura galega. E dá moito gusto seguir ver cine galego, xuntarse a facer unha foliada, un magosto. Dá como moito gusto poder facer esas cousas cando non estás na casa, porque incluso, aínda que cando estás en Galicia non é algo que igual saibas que che gusta, cando estás alá, cando estás fora da casa, de repente botas de menos cousas que non sabías que podías botar de menos. Fálanos un pouco entón da túa primeira cortometraxe. Pois a miña primeira curtametraxe chamase Illa Pedra e foi a miña curta de graduación da Escola de Cine de Londres. Fixena no 2010 e está baseada nun poemario que me escribiu a miña amiga Lara do Pazo, que agora é poeta, e a curta, como dixe antes, vai sobre todo da morriña. Para min ese é o tema principal. Eu, cando a fixen, solamente levaba 2 anos en Londres, pero a verdade é que agora que vexo a curta con distancia, deume conta de que sí que souben retratar cousas polas que naquel momento igual non estaba pasando, pero que sí que agora sí que as sinto. Na curta, por exemplo, decía unha das liñas que dicía unha das personaxes decía que pensaba cada día en voltar, e eu cando estaba na escola non pensaba iso porque eu estaba disfrutando, pero sí que despois cos anos sí que chegou un momento que eso era o meu pensamento, que quería voltar. E a curta, basicamente, vai eso da morriña, conta a historia de amizade de 2 amigas. Unha delas volve de Londres a Galicia, e un pouco de conflicto que hai entre elas, porque as cousas, claro, cambiaron despois de anos de non verse. En que te inspiraches para facer a túa segunda curta, Galicia, Portobello, Roaz?
Vale, pois esta curta fixena 4 anos despois da primeira. Para min houbo dous cousas. A primeira é que o barrio de Portobello Road en Londres sempre me gustou e sempre quixen facer algo con ese barrio dende que cheguei, porque é un barrio que ten moita comunidade galega. Dende os 60, 70 houbo moita emigración de galegos ali. Agora tamén hai, pero xa van para outros barrios, non? Pero naquel entonces a comunidade galega se reunía un pouco nesa zona. Entón, bueno, sempre me fascinou. Me fascinou en específico o restaurante Galicia, que agora está pechado, pero para min entrar ali era como estar en Galicia de novo. Os camareros coñecíanse polo nome, poñíanse a botella de licor café na mesa, ademais había un ambiente moi guai porque había comunidade galega e española, pero tamén había londinenses e turistas. Eso por un lado. Logo, por outro lado, era un momento no que eu quería retratar a miña relación pola que estaba pasando coa miña nai. Entón, a curta narra a historia dun momento na relación dunha nai e dunha filla. Eu unín un pouco con eso de Portobello Road e do restaurante. Entón, vai de que unha nai, que é Mariana Carballal, quere pechar o restaurante para voltar a Galicia. E a súa filla, que é a actriz Estíbaliz Veiga, pois non o toma ben. Non quere que a nai marche porque sinte como un pouco de, está pasando de min e marcha a Galicia sen min. E curiosamente, como dixen, pois eso, eu agravei no 2014 e o ano pasado, finalmente o restaurante sí que pechou na vida real. En que outros lugares gravaches? Pois esta curta gravaina especificamente nese restaurante, tamén porque me apetecía un pouco cambiar o que tivera feito con Illa Pedra. En Illa Pedra gravei en 5 localizacións. Eso implica ter medios, ter furgonetas para desplazar o equipo e moitos días de rodaxe. Entón, nesta curta, en Galicia Portobello Road, eu quería facer algo diferente e o contrario. Entón, decidíme por esa localización do restaurante, porque ademais eu quería facer a curta nese restaurante. Se non era nese, pois non sei como tería sido outra curta. Ademais dese restaurante, sí que gravamos unhas esceas da filla, da personaxe da filla, camiñando polas rúas de Portobello Road. Pero, eso, solamente ten esas dúas localizacións, as rúas e o restaurante. Que outros proxectos tes realizado, ademais destas dúas curtas? Na faceta de dirección fixen 2 videopoemas, de novo coa miña amiga Lara do Pazo. Estes me serviron para facer un cine un pouco máis experimental. Un deles o gravei coa cámara de Super 8 e revelei eu mesma a película nun laboratorio en Londres. Entón, para min tamén foi unha maneira de experimentar, de outra forma. E estes 2 vídeos non contan tanto unha historia, senón que eu lle puxen imaxes a uns versos dos poemas de Lara. Entón foi moi bonito traballar con ela porque somos amigas dende a universidade. Foi un pouco un proceso para o segundo videopoema, que se chama Ovella. Foi un proceso moi espontáneo de sair á rúa en Santiago e buscar ovellas para gravar. Entón foi como un proceso moito máis libre, moito menos organizado que as curtas de ficción que tiña feito antes. Quería tamén resaltar que ademais de eu facer proxectos como directora ou no que tamén gravo, tamén estou involucrada no Galician Film Forum, que é unha asociación que temos en Londres, que naceu dunha maneira un pouco espontánea, da man dun grupo de galegos que no 2015 nos reunimos movidos por unha necesidade de ver cine galego en Londres. Entón, agora facemos 2 eventos ao ano e proxectamos cinema galego na cidade de Londres. Na actualidade, que estás a facer? Na actualidade, estou sobre todo centrada en facer o meu doutoramento, un doutoramento práctico, polo tanto, eso significa que, ademais de investigar, tamén gravo. Estou facendo un documental e entón para min tamén é algo novo porque documental como directora non fixen. Estou, gravando o tema que investigo é
a maternidade e os tabús que hai ao redor do corpo da muller embarazada. E para min tamén é un descubrimento, pois eso, tamén exploro o meu propio cambio neste tema, o meu cambio de perspectiva neste tema. Estou agora facendo entrevistas e bueno, intentando poñelo en marcha. Bueno, pois moitísimas grazas por deixarnos facerche esta mini entrevista. Espero que che fora leve. Sí, claro. Gracias a vos por terme aquí, por decidir facer unha entrevista. Cando queirades, outra vez.